Hola, buenas tardes a todos y a todas. Vamos a empezar una clase más, a última desta semana, de Pilates. Emitimos en directo esta clase, pero recordarnos que queda aí grabada, cortada, para se a queredes facer en calquer momento, hoxe, mañán, incluso domingo ou para semana, vale? Recordarnos que para a semana que ven seguimos este horario programado. Seguimos con Pilates pola tarde de 5 a 6 e mantemos aeróbic pola mañán de 11 a 12, vale? Toda a semana, salvo que haxa novedades de última hora que teníamos que intercambiar horarios, pero en principio vamos quedar desa maneira, vale? Recordar, para a semana que ven seguimos con Pilates de 5 a 6 e aeróbic seguimos de 11 a 12, vale? Pues nada máis, estamos a viernes e vamos a dar a última clase da semana, como dixemos. Para que? Para empezar siempre, como estamos ahora, de pé. ¿Vale? Acordarse que alineamos pés, separámonos a anchura dos ombros, estiramos as pernas, metemos a espaldinha o marranete que podamos, ¿vale? Quitamos os ombros un poquinho hacia atrás, peito algo aberto, brazos sueltos, os ombros que non suban, brazos sueltos, peito algo aberto, repito, e cuello estirado, pero cando digo estirado non é mirando hacia arriba, hacia as estrellas, nin hacia o suelo, é mirar de frente, vale? Como si permanentemente nos intentaran, como siempre, elongar un pouquinho ese cuello, alargar un pouquinho ese cuello por atrás, vale? Simulando que estamos permanentemente tirándonos de unha corda, vale? Como se estuviéramos colgados do teito. Pois nada máis que empezar a traballar a respiración, insistindo que vamos a facer unha clase por bloques, que cada persona use, faga clase do bloque que lle vaya ben, e que aparte a que non lle vaya tan ben, vale? Que teña lesións de rodillas, pois non se pode meter de rodillas. Se ten problemas de muñecas, pois non pode soportar moito peso cas muñecas, vale? E nada máis, vamos a empezar a coller aire pola nariz, abrir o peito, hinchar ben eses pulmóns, coller ben de aire e soltamos despasiño o aire pola boca. Repetir que estes ejercicios de respiración, que son os previos, son os que que os pode facer todo o mundo, incluso sentado en la tele, como queiredes, vale? Collemos aire e soltamos despasiño o aire pola boca. Vaciamos completamente todo o aire, pero non facer respiracións moi fuertes, vale? Que o aire entre fluido. Vale? Collemos aire, eso si, corregimos postura. E soltamos despasiño o aire pola boca. Collemos aire pola nariz, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben os pulmóns. E soltamos despasiño o aire pola boca. Volvemos coller aire pola nariz e soltamos despasiño o aire pola boca. Vale? Porque ahora vamos a empezar a facer os exercicios, a contraer a musculatura da barriga, vale? Por partes, despois todo xunto, como sempre vimos facendo hasta ahora. Collemos aire, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben os pulmóns, e antes de soltar o aire metemos o ombligo para dentro, apretamos fuerte a barriguinha, mantémola apretada, soltamos o aire despasiño hasta vaciar completo todo o aire que temos nos pulmóns, para de novo relajar a musculatura cada vez que collamos aire. Apretaremos a barriguinha para dentro, mantémola apretada, soltamos o aire despasiño pola boca, como sempre, canalizando o aire, non soltar o aire de repente, que nos ten que dar tempo a facer. Collemos aire pola nariz, o resto de exercicios. Apretamos a barrigiña ben apretada, esa barriga fuerte para dentro, soltamos o aire despasiño pola boca. Relajamos a musculatura da barriga de novo para inspirar, para coller aire, abrir ben esas costillas, subir ben o aire hacia arriba, ensanchar un pouco o peito, braxiños sueltos, ombros abaixo, peito aberto, cuello estirado, e ao soltar, apretamos o ombligo e soltamos o aire despasiño, que a barriguinha ben apretada, alineando pés, ca separación a anchura dos ombros, pernas estiradas, espalda o máis recta que podamos, vale? E soltamos o aire despasiño.
soltamos o aire despacito, pola boca. Pasamos a última, collemos aire, vale? A barrigiña para dentro e soltamos o aire despacito. Olvidámonos no momento de meter o ombligo a espalda e centrámonos en contraer outro tipo de musculaturas na barriga do cinturón abdominal, pero por outro lado, outra parte, vale? Como activamos da seguinte maneira, volvemos a relajar a musculatura para coller aire polo nariz, abrir ben esas costillas, como sempre, hinchar ben o peito, os pulmóns, empujar simulando que estamos no baño facendo unha lixeira forza, tensamos esa musculatura, mantemos a contraída non moi forte, un pouquinho activada, e soltamos o aire despaciño, mantendo tensa, hasta que acabemos de soltar todo o aire, para de novo coller o aire e relajar. Coller o aire, abrir ben esas costillas e repetimos como sempre. Empujamos e empezamos a soltar aire despaciño, canalizando o aire despaciño, pouco a pouco, vale? Relajamos, de novo collemos aire, abrimos ben esas costillas, cuello largo, miramos de frente, pés alineados, postura corporal ben recta, ben dereitilla, empujamos, mantemos tensa e soltamos despaciño, todo o aire mantendo esa musculatura activada. Para relajar, sempre que collamos aire, e antes de soltar, xa contraer e empezar a soltar mantendo tensa esa musculatura. Vale, repetímoslo 2 veces máis. Relajar para coller aire, tensar para soltar aire. Relajar para coller aire polo nariz, empujar e tensar para soltar aire despaciño pola boca. Olvidámonos agora de activar o transverso e vamos contraer o suelo pélvico. Vale? E despois, como sempre, activamos conjuntamente toda esa musculatura cada vez que soltamos o aire, que é a que nos queda hasta o final da clase, en case non todos os exercicios, a maneira de respirar, de soltar o aire, además de facer o exercicio, o movimento que toque de cada músculo, grupo muscular, vale? Corregimos postura e, de novo, vamos coller aire, solto brazos, peito, barrigiña, ombros, cuello, pés, totalmente alineados. De novo, repito, collo aire polo nariz, simulo que corto a jana de ir ao baño, apreto algo glúteos, xero esa musculatura profunda, impedindo que siga facendo o que estaba facendo, manteño tenso e solto aire despacito. Relajo, volvo a coller aire, contraio, apreto o glúteo, suelo pélvico, como se cortara a jana de ir ao baño. Esa é a maneira un pouquinho así máis fácil de explicar de como se contrae esa musculatura e solto aire despacito. Relajo, volvo a coller aire, abro esas costillas, estiro o cuello, miro de frente, corto a jana de ir ao baño, xunto un pouco cos glúteos, cerro toda esa parte e solto aire despacito pola boca, que me leve tempo. Repito que estes exercicios, volvo a coller aire, podense facer sentados nunha silla, nun sillón, de pé, andando, conducindo, collo aire, corto a jana, apreto, cerro todo fuerte e solto aire despacito, pola boca. Peito aberto, cuello estirado, miro de frente, pés alineados, acordámonos, Relajo e repito 2 veces máis e fago este exercicio, 2 repeticións, máis collo aire, abro ben esas costillas como sempre, contraio, apreto glúteos, empezo a soltar aire despacito con esa musculatura contraída e solto aire despacito. Dixemos que facemos a última, vale? Relajo, volvo a coller aire, apreto e solto. Sigo facendo exercicio específico de suelo pélvico, facendo as 5 contraccións que vimos facendo estes días anteriores, vale? Sumamos unha contracción enriba de outra, unha tensión enriba de outra, para finalmente relajar todo, vale? Relajo o suelo pélvico. Collo aire polo nariz, fago unha contracción de suelo pélvico de glúteo non moi grande, non moi fuerte, e solto aire despacito. Pero non relajo, solto aire. Volvo a coller aire e non relajo, dixo, Collo aire, abro ben esas costillas, hincho ben o peito,
e acumulo a segunda contracción, unha arriba da outra, acumulo a tensión. O sea, son dúas contraccións sin relajar. A ver se chego a quinta. Para eso, non o fago todo moi fuerte, porque depois quedo sin forza para o resto. Relajo. Volvo a coller aire, contraio, fago a terceira, quedame dúas, e solto, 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 sigo sen relajar sobre o pélvico e glúteos, todo ben apretado, ben cerrado e abaixo, que non se escape nada. Relajo, volvo a coller aire, e fago a cuarta, apreto, glúteo tamén, solto aire despaciño, pero sin desfacer a postura, de pés, ombros, collo e brazos, e fago a última, collo aire, a última, quinta, apreto fuerte máis glúteos, suelo pélvico, solto aire despaciño, cando acabo de soltar o aire, relajo completamente, vale? E agora combino a tensión de todos, de todos que vimos anteriormente, que fixamos, que descompuxamos parte a parte, agora activamos conjuntamente, vale? E é o que nos queda en todos os exercicios, en casi todos, hasta o final da clase. Collo aire polo nariz, corrijo postura primeiro, relájome, collo aire, meto o ombligo. Además de eso, empujo. Además de eso, contraio o suelo pélvico axudándome un pouco dos glúteos. Todo. Cando digo todo, é todo. E soltamos o aire con todo ben contraído. Relajo todo en bloque. Collo aire de novo. Abro ben esas costillas, sin desfacer a postura. Contraio todo. Como vimos anteriormente, barriga, empujo, suelo pélvico e glúteos. Todo encerrado, todo o corsé ben activado. Que temos que canalizar o movimiento desde a barriga. Relajo todo. Volvo a coller aire, contraio todo e solto aire despaciño. Acórdome que esteño todo ben cerrado, todo ben contraído. Acordo que este exercicio podo facelo andando, podo facelo sentado. Volvo a relajar e dejo que repito 2 veces máis. Collo aire, apreto todo, conducindo, sentado, andando, correndo, el noso movimiento que nos toca facer despois. Relajo, que non esteamos facendo todo o día, pero de vez en cando, algunha parte do día, veña, fago a última, que me acorde, pois podo facer este exercicio, varias repeticións, 5, 10, é suficiente, que me leva 1 minuto, 2, non é máis. Apreto, pero cada día, ao paso do tempo, é importante porque tonificamos a musculatura, que salvo raras ocasións, salvo a maior parte da xente, alguna determinada ou non tan determinada hora, sean homes, sean mulleres, solemos ter problemas ou temos xa aí abaixo, na musculatura de aí abaixo, o que nos provoca o resto que xa todo o mundo sabe. Pois nada máis, como sabemos, a respirar e contraer, vamos a combinarlo co exercicio que toque, vale? Para eso, corrigemos postura e collemos aire, subindo brazos, apreto todo fuerte, como vimos anteriormente, antes, peito aberto, máis que mira o muslo, estiro o collo con a miña forza, con todo ben contraído, incluso sen o pélvico, porque se digo todo a todo, solto aire, chego unhas máis ao muslo. Volvo a coller aire, subo, brazos, chego arriba, e acabo de coller aire de todo, empezo a soltar, empezo a baixar brazos, teño que sincronizar o movimiento con a respiración, cando estea na mitad, xusto me queda a mitad, e cando estea no final, xusto que me de soltar todo o aire. E o mismo arriba, cando collo, aire, subo brazos. Apreto todo fuerte, giro, abro o peito, ombros algo atrás, cuello ben estirado con toda a musculatura do suelo pélvico ben contraída. Pero acórdame que me relajo todo para coller aire, toda a musculatura da barriga. Apreto todo fuerte, abro, estiro fuerte o cuello, alineo pés, pernas, solto aire, baixo brazos. E repito 2 veces máis. Collo aire, apreto todo fuerte, giro, abro o peito, estiro o cuello con a miña propia forza, solto aire, baixo brazos. Creo que esta era a última, pero bueno, como non me acordo, fago xa pola última por si acaso. Sempre de máis, apretamos, que nunca de menos. Estiramos fuerte o cuello e soltamos, vale? E agora, doblo pernas, apreto a barriguinha, apreto os muslos, pés alineados, barriguinha, peito aberto, brazos en cruz, ombros algo atrás e cuello largo por adiante. Veña, vamos a estirarnos, inclinarnos lateralmente, tronco,
brazos a cuello collendo aire. Vamos, este brazo hacia onde vamos non se move. Apreto fuerte, con todo ben contraído, devolvo. Tronco, miro de frente, e brazos en cruz, aí. Collemos aire ao outro lado. Leixos, inclinamos, tronco, estiramos tamén a parte dorsal, apretamos toda a musculatura e soltamos aire, peito aberto, collo ben estirado, devolvemos tronco, brazos, dos. Collo aire, vou hacia outro lado, leixos, contrae toda a musculatura, acordarse do suelo pélvico tamén, devolvo tronco, brazos e cuello, estiro largo o cuello por atrás, peito algo aberto con todo ben contraído, miro de frente, dos. Contraio e solto, veña que xa me pasan a cansar os brazos, aguanto esos ombros, peito aberto, barrigiña, cuello estirado, vale? Vamos, así un lado, apreto, acordarse que teño as rodillas algo dobladas, os muslos ben apretados, e repito, e fago 2 veces máis, unha por un lado, apreto e solto. Fago a última, que xa me cansan moitos ombros, apreto e solto. Para descansar brazos, estirar pernas, apretar a barriguilla, estirar cuello, ¿vale? Corrigemos a postura, barriguilla, espalda, pés, piernas, hombros e cuello, ¿vale? Que non nos caen os hombros, non meter chepa, non meter a pelvis hacia adiante, non meter os pés para adiante, ¿vale? Metedemos dereitas e dereitos. Tanto sentado como de pé, como andando, como conducindo, como traballando, vale? Non sempre se pode, pero cando vos acordedes, pois corrigide, vale? Así xa non estades todo o día mala postura, por lo menos hai unha parte do día que estades ben alineados, ben sentados, pero bueno, menos que nada, si quero unha pequena parte. Equilibrio, vale? Collemos aire, apretamos a perna fuerte, apretamos o ombligo, suelo pélvico, peito, brazos, e a medida que subimos rodilla, abrimos perna, punteira hacia abaixo, brazos, peito, cuello, aguantamos. Si non mantemos o equilibrio, agarrámonos en algo, vale? E baixamos, collendo aire, corregimos postura, apretamos e soltamos. Peito aberto, barriguilla e cuello estirado. Collemos aire, estas mesmas posturas alineadas poderas transferir non a vosa parte diaria do traballo, do descanso, do paseo, pero tamén o voso outro deporte que fagades, collede aire, a vosa outra actividade que fagades deportiva, pois podedela transferir da mesma maneira, contraendo toda a musculatura, peito, cuello, sincronizando con a respiración. É perfectamente válido este tipo de respiración, este método, con calquera outra actividade deportiva. Apretamos e soltamos. Perna, pé, rodilla, peito e cuello. Vale? Collo aire, corrijo postura, apreto toda fuerte a musculatura e subo rodilla a brazos, pernas e fora, punteira hacia abaixo, peito e cuello. Vale? Collo aire. É importante traballar por un lado, máis por o outro, vale? Ejercicios de equilibrio a unha determinada edad é importante traballarlo, porque de nada que xa perdemos a facultad, e aparte de eso, de nada que tropecemos, perdemos o equilibrio facilmente, caemos non como cando éramos novos, caemos en bloque, como es estos. 2 más, apretamos, arriba, una, perna, peito, barriguinha, cuello largo, collo aire, corrijo postura, apreto e vou por outro lado, veña. Veña. Descanso. Collo aire e ao soltar, aí. Veña, collo aire e ao soltar, 2. Collo aire, abro brazos, peito, cuello estirado e ao soltar, espalda reta, pelvis, retros hacia atrás, barriguinha apretada, cuello estirado, collo aire, apreto, 2. Apreto, 3. Collo aire, peito aberto, brazos, cuello estirado e ao soltar. Séntome, muslos apretados e antes de soltar, suelo pélvico
ben contraído, espalda reta, levo a pelvis ben hacia atrás. Estiro ben o cuello, como se me tirara dela, e vamos. 2 más. 1. Última. Collo aire e descanso. ¿Vale? Vamos a ver cómo estamos de equilibrio. Esto no me sale muy bien, pero vamos a intentarlo. Peso atrás derecho. ¿Vale? Brazo adiante. Rodilla abajo doblada. Collo aire, apreto a barriga e ao soltar muslo apretada. E baixo en bloque. Os brazos apuntando ao suelo. Perna atrás tirada tensa, peito aberto. Arriba, aguanto. E veño. Collo e ao soltar. 2. E ao soltar, músculo da pernas ben apretados que nos aguanten. 3. Somos un robot que a medida que baixan os brazos, sube a perna, peito aberto, cuello estirado, aguanto equilibrio, forza nas pernas, barriguinha, cuello. Vamos á última, preto, e veño. Vale, collo e descanso. Vou por outro lado. Vale, se antes levamos a perna para atrás, ahora levo ao contrario. Vale, barriguinha, espalda, hombros, cuello e brazos. E desde aí collo, e ao soltar baixo en bloque, tenso a perna atrás, glúteo apretado, perna estirada, muslo apretado. 1. Collo aire, baixo perna, subo brazos. E vamos. 2. E vamos. 3. Creo que fixamos 5, vamos 2 más. Preto. 1, peito aberto, cuello estirado. Vamos á última. Vale. Solto. Deixo esa postura. Brazos adiante. Collo aire, aperto a barriguinha, rodilla recta hacia abaixo e ao soltar, arriba. Collo aire, pés ben dereitiños, apuntando. E ao soltar, 2. Collo. E ao soltar, 3. Collo aire, contraio toda a musculatura ao soltar, 4. Collo. E ao soltar, 5. Última, collo. E ao soltar, 6. Collo. E solto. E vamos por outro lado. O mismo. Corrijo postura nunha parte da colchoneta, retrocedo a perna contraria atrás, separados, anchura dos meus ombros os pés, pero retrocedo e alineo a perna atrás, o pé de atrás co pé de diante, apuntando na mesma dirección, vale? Levo a miña espalda ao meu sitio, o peito ao meu sitio, barriguinha para dentro, cuello estirado, brazos aí dentro dos meus ombros, pero non meto os ombros para diante, non redondeo a espalda, non, espalda reta, peito abajo aberto, ombros para atrás. Collo aire e ao soltar, rodilla ao suelo, arriba. 1. Collo aire, apreto toda a musculatura sobre o pélvico incluído. 2. Collo, cuello estirado. 3. Collo. 4. 2 más. 5. Última. Y 6. Vale. Adelante. Y ahora descanso un poquillo, moviendo un poquillo esa columna vertebral, ¿vale? Solto brazos, barriguinha, brazos, hombros, pés e collo aire. E ao soltar baixo o cuello, adelanto hombros, relajo un pouquinho, deixo aí abaixo, que é hombros, brazos e cuello,
Dobro un pouquinho as rodillas, pero casi nada, quito a tensión da espalda, manteño. E desde aí volvo a coller, aí apreto moi forte a barriguinha, e vértebra a vértebra de abaixo e arriba, volvo colocando as miñas vértebras no seu sitio, abro o peito, e estiro o cuello. E desde aí collo o aire, apreto a barriguinha, baixo o cuello, hombros e descanso. Collo o aire, apreto a barriguinha, é importante a mobilidade que lle damos a nosa columna vertebral parte a parte, vale? Peito aberto, barriguinha e cuello. Collo o aire, apreto, baixo o cuello primeiro, barbillo ao esternón, adelanto ombros, brazos sueltos, redondeo a espalda, miro o ombligo, quito a tensión da espalda toda, e baixo, pero non quero chegar moi abaixo, non me fai falta. Só quero mover a miña espalda, doblada, flexionada, ou ir abaixo, e metela alineada, vértebra a vértebra, a subir. Vale? Collo aire, repito 2 veces máis, e baixo o cuello, ombros e brazos. E desde aí collo, apreto a barriguinha, e fago a última, pasamos despois a cuadrupedia, vale? Vale? Collo aire, apreto a barriguinha, cando pasamos a cuadrupedia, vale? E solto, candela. E volvo a coller aire, apreto a barriguinha, vamos ver. Arriba, vale? Estiro pernas, corrijo postura. E vamos a pasar a cuadrupedia. Vamos. Pido un pouquinho de axuda. E ven candela, axudarme a facer estes ejercicios. Mira para mí. Métome na cuadrupedia, meto as rodillas debaixo dos ombros, meto os pés separados, un pouquinho, os brazos, corrijo a miña pelvis e meto a miña espaldinha recta, vale? Abro o peito, estiro o cuello e alineo pelvis, espalda e cuello. Abro o peito, brazos estirados e rodillas xusto debaixo das miñas caderas. E desde aí collo aire, apreto a barriga, brazo dereito, alto, adiante, perna esquerda, veña, en cruz. Aí, palmas hacia adentro, levanto ben os braciños, apreto ben o glúteo e aguanto. E collo aire e baixo. Separo un pouquinho máis as rodillas para aguantarme. E ao soltar, vamos polo outro lado. Eso é, candela. Pero este brazo hai que levantar a altura dos ombros. Aí. Collo aire. E ao soltar, apreto a barriga, estiro o brazo tanto como máis podo e a perna tanto como máis podo tamén. Collo aire e baixo. Perna e brazo. E ao soltar ca barriguinha para dentro, vamos, candela, perna e brazo contrario adiante, aguanto moi ben, apreto o glúteo e perna fuerte, collo aire, man xusto debaixo e vamos polo outro lado, moi ben, collo aire baixo, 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 despacinho, separo un pouquinho, corrijo e vamos, fuerte, moi ben, collo aire e solto. Veña, e fago 2 veces máis, vale? Unha por un lado, collo aire, e ao soltar, unha por un lado, moi ben, e outra polo outro. Veña, esa pelvis, moi bien. Vale, e agora separo un poquinho as rodillas, a ver como sale isto, porque vamos a meter un balón entre as nosas rodillas. Apretamos un pouquinho, espera. Aí. Agora temos que pasar de cuadrupedia a V, pero sin que nos caia o balón. Aí que facemos co balón? Temos que manterlo apretado, temos que traballar os adultores, vale? Pois daquela que non nos caia, apoyamos, collo aire, apretas as rodillas mentre subes, vou soltar, arriba. Moi ben, colles aire, abajo, aí. Corrige a postura, este cuello que non nos cae, aí. E ao soltar, arriba. Ese cu ben arriba, con as pernas, apreta fuerte, aí. Colle aire e baixo. Moi ben. Que non nos cae o cuello. E ao soltar, arriba. Veña, moi ben. Aguanta. Collo aire, baixo. E ao soltar, apreto, arriba.
arriba, esa pelvis ben alta, ben atrás, eso é. Última, collo o aire, vamos a rodillas, a forzar os brazos, veña, última candela fuerte, esas muñecas, eso, a rejiña apretada, ese cuben arriba, moi ben. E baixo, a cuadrupede. Saco o balón, e agora perro o gato, collo o aire, e ao soltar, meto chepa. Meto chepa. Teña as rodillas un poquinho atrasadas, correctas, vale? E desde aí, collo o aire, e ao soltar non en bloque. Primeiro a pelvis, hacia adiante, arqueo, abro o peito e arriba, pero os brazos xusto debaixo dos ombros, brazos estirados, arqueo e miro un poquinho hacia arriba, non tampouco exagero moito esa postura, vale? E desde aí collo o aire e agora de diante para atrás, primeiro o cuello, dorsal, pelvis hacia dentro, aí, e desde aí collo o aire, basculo a pelvis hacia atrás, arqueo a espalda de atrás a adiante, abro o peito e miro para arriba un poquinho, miro para arriba, aí. Volvo a coller aire e ao soltar baixo o cuello, arriba, pelvis adentro, aí. Volvo a coller e ao soltar, arqueo, abro, arriba, vértebra a vértebra, pero ahora además de doblar e poñer a dereita, doblamos e estiramos. Continuamos este ejercicio para desbloquear ben esa espalda, mover ben esa pelvis, esta rodilla un poquinho máis atrás, separamos, veña, bascula, arquea, abre e arriba, moi ben. Volvo a coller aire, importante este ejercicio, cuello, hombros, pelvis hacia adentro, moi ben, e desde aí collo, e veña, arqueo, abro, e fago dúas veces máis, en este ejercicio repito, porque é importante, veña, meto, e veña, solto, moi ben, última, e veña, e solto, moi ben, corrijo postura, sento-me atrás, vale, me estou sentado, o que me permite as miñas articulacións de rodilla, cadera e tobillo, adelanto ben os brazos, non dobro codos nin os levo ao suelo, abro o peito, estiro o cuello por atrás e non levo a frente a colchoneta ao alto. Séntome ben atrás de novo, adelanto os dedillos máis un poquinho, aí un poquinho máis, volvo a abrir o peito e volvo a estirar o cuello fuerte por atrás, como se me tiraran del... E aguanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Vale, incorporámonos, vamos a meternos boca arriba, rodillas, levántate, vamos a despedir a candela que tengo que marchar y nos continuamos, vale, gracias candela. Vamos a meternos boca arriba con balón, recordad, que estamos hoy con balón, dijimos. Metémonos con rodillas dobladas, pies dereitinhos, vale? Metemos o balón entre o sacro e a parte baixa da espalda, provocamos unha inestabilidade ahora na espalda, vale? Aí ya temos ese baloncillo, valenos un cojín, un balón deshinchado, eu teño un peito aberto, brazos abertos, palmas ao suelo, peito aberto, cuello estirado, e vamos simplemente bascular a pelvis, vale? Só a pelvis, meter hacia arriba e hacia adiante, hacia abaixo e hacia arriba, vale? E desde aí poñemos aire e ao soltar traemos a pelvis hacia arriba. Volvemos coller aire e ao soltar arqueamos un pouquinho a espalda e baixamos a pelvis. E desde aí volvemos coller aire e ao soltar a pelvis hacia arriba. E desde aí collo e ao soltar a pelvis hacia atrás. E vamos a pelvis hacia arriba. E veña, vamos a facer ese movimiento solamente de pelvis. Non levantamos a espalda, centrámonos no movimiento de pelvis. E vamos. E vamos. Veña. O ter o balón atrás provóquenos
menos que nos deixe un poquinho máis a pelvis así adiante, vale? E veña así atrás. E facemos 2 movimentos máis, collemos aire ao soltar 1. E vamos. Última. Vale, corregimos postura, suspendemos unha rodilla, suspendemos a outra, abrimos peito, brazos e cuello, collemos aire, baixamos lentamente unha perna, apretamos fuerte a barriguinha, arriba, una, collemos aire, apretamos, 2. Acordarse que ahora non temos a parte baixa da espalda a espalda totalmente apoiada ao suelo. Provócanos unha inestabilidade ese balón que nos aumenta a tensión, aumenta a forza que temos que facer para manter a espalda lineada e recta. Se non conseguimos co balón a forza suficiente para ter a espalda recta, ben apretada, quitamos o balón a facer os exercicios que a espalda ben apoiada. Se non estades cómodos e cómodas, quitadela. Collemos aire, baixamos, apretamos, arriba. Collemos aire, apretamos, arriba. Vamos 2 máis. Tocamos, apretamos, soltando aire, subimos. Peito aberto, cuello estirado. Vamos á última. Apretamos e arriba. E desde aí, collemos aire. E ao soltar, arriba as 2 pernas, punteiras a mí. Collemos aire, e ao soltar, 2. Collemos aire, apretamos barriguinha, e ao soltar, 3. Peito aberto, cuello estirado, e vamos, 4. Última. E 5. Baixo. Primeiro unha perna e despois a outra. Quito o balón aí da parte baixa da espalda e levo nas miñas rodillas. Aí. Acórdome que teño que facer unha forza entre as rodillas para manter o balón apretado que non me caia. A forza suficiente, tampouco fai falta acumular, centrar e gastar toda a forza solamente nas rodillas, apretando o balón nos aductores. Así tamén traballamos a parte dentro das pernas, vale? Entrelazamos os dedos, codos ben abertos, rodillas dobladas, pés dereitillos, plantas ben apoiadas, e desde aí collemos aire, apretamos todo fuerte, e soltando aire, miramos esas rodillas. Una, collo aire, apreto, 2, apreto fuerte, codos ben abertos, e a soltar, miro arriba, 3, collo aire, apreto, e ao soltar, 4, apreto, codos ben abertos, mantéñome mirando ese balón, mentre solto aire, 5, agora teño a espalda ben apoiada, apreto, solto aire con todo ben contraído, 6, aquí fago alguna máis, e vamos, 2 máis, una, vou a última, e quedo mirando arriba ese balón cos codos ben abertos, porque desde aí volvo a coller aire, e ao soltar vou hacia un lado, levantando o ombro, codo, en dirección rodilla contraria, pero non moi lexo, na parte baixa da espalda ben apoiada. Collo aire, miro as rodillas cos codos ben abertos, espalda ben apoiada, e ao soltar, vou ao outro lado. 2, collo aire, e ao soltar, al outro lado. Collo aire, miro as rodillas cos codos ben abertos, e ao soltar, collo aire, e ao soltar, e collo aire, e fago 2 máis.
solto o bon hacia un lado, busco parte do principio, cos codos abertos, cuello suspendido e relajado, e fago a última hacia o outro lado. Veña, descanso o cuello e brazos. Doblo rodillas, suspendo rodillas, vale? E teño aí sobre apretado. Vamos facer un algo fuerte, Levanto o cuello, collo aire, estiro pernas, brazos atrás, e o soltar doblando rodillas, baixo brazos, palmas abertas, peito aberto, e mantéñome, sin chegar a tocar as mans. Una, e vamos, apreto fuerte, dos, e vamos, tres, e vamos, cuatro, dos más, cinco, última, e seis. Descanso brazos, baixo o cuello e baixo as pernas. Corrijo ben ese balón, teño aí entre as miñas rodillas, corrijo a miña espalda, peito aberto, brazos ao suelo, pés aplanados, e desde aí collo aire, preto barriga, muslo, suelo pélvico, arriba saca pelvis, esa cadera, arriba aguanto. Adelanto hombros, baixo vértebra a vértebra, collendo aire hasta aplanar por completo toda a espalda. E ao soltar, contraio toda a musculatura, arriba, dos. Apreto glúteos, apreto moi forte a barriga, manteño aí arriba, soltando aire. Adelanto hombros, relajo vértebra a vértebra, apoio mellor vértebra a vértebra, hasta aplanar completamente toda a espalda. E ao soltar, contrario toda a musculatura, soltando aire despacillo, primeiro levanto a pelvis e despois o resto da espalda arriba. Peito ben aberto, puente sobre os ombros e aguántome con o cuello ben estirado mirando hacia arriba para coller aire, adelantar os ombros, baixar vértebra a vértebra, esa espalda hasta aplanar completamente toda esa espalda, ben estable. E ao soltar, acordarse, barriga, empujo, suelo pélvico, muslos, glúteos, todo ben apretado. Primeiro a pelvis, parte baixa, media, alta, e quedo arriba, mantéñome, solto aire e aguanto. E repito últimas dúas veces. E vamos. Una. Adelanto hombros, baixo vértebra a vértebra. E vou a última, apreto. Arriba. Descanso, vale, collo o balón e vou por un lado, tiro máis o ladiño, estiro brazos, peito aberto, unha perna diante da outra, meto o balón, aí nas miñas rodillas, un pouco máis arriba, nos meus muslos, apreto e aguanto que non me caigo, vale? Man diante do peito, ombros atrás, ben estiradiños, porque desde aí vamos coller aire. E ao soltar, arriba, aguanto en peños estirados, eu ben estirado brazos e cuello estirado apoiado. Descanso e ao soltar, dos. Descanso e ao soltar arriba as dúas fuertes, tiro, solto aire con toda a musculatura da barriga contraída, tres. E vamos, cuatro. E vamos, 5, 2 más, 6, última, apreto e 7. Vale, descanso. Collo o balón e acórdome despois ir hacia o outro lado, vale? Volvo a meter a boca arriba, deixo-me caer hacia atrás, collo o balón atrás, brazos, estiro unha perna, estiro a outra, collo o balón dos brazos e desde aí collo aire, apreto a barriguilla, subo brazos, cuello, apreto a barriga, soltando aire, as miñas orellas no medio dos meus brazos, peito aberto, barriga apretada,
tronco adiante, cuello estirado, e os pés que non me caen, aguanto. Collo aire, redondeo a espalda, vou aplanando vértebra a vértebra, e levo os brazos tamén atrás. E ao soltar con todo ben contraído, a medida que subo o cuello, subo os brazos, dou un tiro da barriga para chegar recto, adelanto o brazo, tronco adiante, abro o peito, barriga apretada, cuello estirado. Collo aire, levo o brazo a altura das miñas orellas e vou frenándome vértebra a vértebra atrás. E ao soltar, brazos, barriga, cuello, arriba, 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 tronco adiante, brazos, peito aberto, barriguinha apretada, cuello estirado. Collo aire, vértebra, vértebra, atrás. E ao soltar, ca barriguinha apretada, subo brazos, cuello, dou un tirón, arriba. Tronco adiante, peito aberto, e fago 2 veces máis, veña. Vamos. Una. E ao soltar, subo brazos, cuello, barriguinha apretada, arriba, tronco, peito aberto. Vamos á última. E ao soltar, arriba. Vale, quedo aí arriba. Séntome ben. Apóyome ben os osiños. As pernas ben estiradas. Tronco adiante. Peito aberto. Barriga apretada. Cuello estirado. E desde aí, collo aire. E ao soltar, deixo-me caer un poquinho para atrás. Abro o brazo e miro aí. Collo aire. Brazos adiante, ombros atrás, barriga apretada, cuello estirado. E ao soltar, deixo-me caer un poquinho atrás, barriga apretada. Abro un brazo, outro de frente. E miro un poquinho hacia fora. Collo aire, tronco, barriga. E ao soltar, aí. Collo, peito, barriguinha, cuello estirado. E ao soltar, e fago 2 máis. Una. Vamos á última. E la última. Vale. E desde aí, collo e vou hacia atrás. Vale. E quedame un lado, verdad? Pois métome sobre ese lado. Aí, tumbo medio lado. Meto o balón no medio das pernas. Vale? Estirome ben e aguanto ese balón. E desde aí, collo aire e ao soltar, as 2 arriba. Aguanto una, collo aire baixo, teño o cuello apoyado, teño a espalda algo aberta, ombros algo atrás, ben dereitiños, cuello estirado, e ao soltar con todo ben contraído, arriba 2, collo aire, e ao soltar, arriba 3, e vamos, 4, 2 más, 5, última, e 6. Vale, deixo o balón e métome boca abaixo. Apoio ben esa pelvis, estiro ben empeños, pernas e brazos. Brazos ben estirados, cuello ben estirado, por atrás, frente ben apoyado. E desde aí collo aire e ao soltar despejo perna e brazo contrario un poquinho, aí aguanto. Collo aire, baixo perna e baixo brazos. E ao soltar, 2. E vamos, cuello estirado, frente apoyada. Despejo un poquinho do suelo, casi nada, perna estirada e tensa. Brazo contrario, un poquinho arriba, 3.
e vamos, 4, e vamos, 5, collo aire baixo perna, brazo, solto aire, baixo, subo perna, brazo contrario, a ras de suelo sin subir moito, e vamos, estiro ben o cuello, e fago 2 máis, unha por un lado, e outra por o outro. Sigo a espalda, collo aire, despejo pernas, brazos e ao soltar, todo ao mesmo tempo, collo estirado, frente apoiada, unha, descanso pernas e brazos, e ao soltar, 2, si me molesta o cuello, uso un apoio para levantalo algo, e vamos, 3, e vamos, 4, 2 máis, solo despejar as pernas e os brazos, quedo apoiado na miña zona pélvica, da parte baixa das costillas e na miña frente. Última. Vale. Traio as mans por fora da colchoneta, altura as palmas da miña cara, apoio antebraços codos, por un lado máis polo outro, abro algo o peito, apoio ben a pelvis, estiro ben o cuello por atrás e apoio a frente. E desde aí, collo aire e ao soltar, ca pelvis ben apoiada, ca barriga ben apretada, levanto a espalda e cuello un pouquinho. E estiro como se me tirara do meu cuello para atrás ca miña propia forza, o cuello esa espalda. Collo aire e baixo en bloque, espalda e frente. E ao soltar, subo en bloque, espalda e estiro o cuello para atrás. Peito aberto, barriguinha apretada, apoio ben a pelvis, pés alineados estirados, cuello largo. Collo aire e ao soltar, arriba, estiro o cuello, peito aberto, barriguinha apretada, cuello largo por atrás, que a miña propia forza, estiro ben esa espalda. E veña, collo, e ao soltar, barriguinha, pelvis, peito aberto, cuello estirado. Vale. E vamos 2 máis. Unha, estiro. Vamos á última. Vale. Mans debaixo dos ombros, codos levantados, anco da espalda. E arriba. Cuadrupedio. Vale, e desde aí, desde cuadrupedio, corrijo postura. Vamos coller aire e ao soltar perna e ao soltar perna. Baixo un pouquinho, abro o peito, aperto a barriga, estiro o cuello, fago unha planchilla ben dereitinha, alineando perna, brazos, espalda e cuello, sin arquear a espalda, sin quedar para arriba, se non teño forza non o fago, e desde aí collo aire e ao soltar, aguanto. Collo aire e ao soltar, collo aire, preto a barriga, abro o peito, estiro o cuello, e ao soltar, collo aire e ao soltar, collo aire, fago 2 máis, unha, fago a última, e agora fago forza nos brazos e baixo. Estiro en pelvis, arriba a espalda, apoio no antebrazo, apoio no outro, apoio os dedinhos dos pés, apreto a barriga, collo aire e ao soltar unha planchilla, sin arquear a espalda, e si me truco a la arriba, como uma tienda de campaña, aí dereitinho, aguanto. E conto 10. 1, 2,
6, 7, 8, 9 y 10. Descanso. Apoio nun brazo, apoio no outro, estiro o cuello e descanso. E xa me fai falta, abro unha pernilla a ras de suelo, collendo aire e ao soltar adentro. Non doblo rodilla, collo aire con a perna, preto barriga, 2, collo aire, abro a perna hacia un lado, apreto barriga, 3, e veña, estiro ben o cuello por atrás e apoio a miña frente, collo aire, 4, podo facelo dúas máis, unha por un lado, vamos á última, preto, vale, vamos a incorporarnos, meter un brazo, meter o outro, abrir o peito, apretar a barriga, estirar fuerte o cuello, metemos o brazo en ángulo recto, cos codos debaixo do ombro, vale? Aí dereitinho. Vale, que non me cae o cuello. Apoio o pelvis, apreto a barriga, abro o peito e alargo o cuello fuerte para atrás. E aí mantéño, porque desde aí vou coller aire e ao soltar dobro a rodilla e levo os dedillos dos pés apuntando a colchoneta. Collo aire, estiro en peines, estiro perna, estiro rodilla, manteño abrindo o peito, apretando a barriga, alargando fuerte o cuello por atrás e ao soltar eso manteño o tronco e a forza da barriga, pero además doblo rodilla, punteira hacia abaixo, collo aire, estiro a perna, solto aire, traigo outra, así non manteño o peito aberto, barriga apretada e cuello moi estirado con a miña propia forza. E vamos, 2 máis, unha por un lado, cuello largo, fuerte, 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 largo. Muy largo, peito aberto, barriguinha apretada, última, e vamos. Vale. Arqueamos un poquinho a espalda, cuadrupedia. Vamos a ir acabando. Sentámonos atrás. Atrás. Adelantamos ben os brazos. Abrimos peito. Estiramos fuerte o cuello, vale? Sentámonos ben, adelantamos ben os brazos, abrimos ben o peito, estiramos fuerte o cuello, porque desde aí vamos coller aire e ao soltar metemos chepa, miramos nos ombligo, adelantamos un pelillo os brazos, baixamos, a pelvis mirando nos ombligos, a colchoneta, arqueamos a espalda de atrás a adiante, ombros atrás, peito aberto. E por último, un poquinho o cuello hacia arriba, o que nos permite, sin dañarnos, sin facernos daño, sin estirar moito esa columna e o cuello. Collemos aire, apretamos moi forte a barriga, que a espaldinha recta, o cuello estirado. Sentámonos atrás, nos vamos tan atrás porque os brazos non nos deixen que quedaron un poquinho adelantados do exercicio anterior. Peito aberto, cuello estirado, vale? Para así a todos, aproveitamos, estiramos ben cuello e espalda. E desde aí collo aire, e meto chepa, sigo mirando o ombligo con chepa, sigo metendo a pelvis hacia adelante, pero sigo con chepa, arqueo a espalda de abaixo arriba, levo os atrás, peito aberto, e por último levanto o cuello, estou despois na postura de atrás, de abaixo arriba. E desde aí collo aire, apreto moi forte a barriguinha, vou con a espalda totalmente o máis reta que podo, e alargo o cuello máis que podo, aproveito, e vou. E desde aí collo, e ao soltar meto, e fago 2 máis. Collo aí, apreto a barriguinha, e vou hacia atrás. E veño a soltar, adiante. E fago a última, vale? Collo, e ao soltar, vou atrás. Vale, queda cuadrupedia, métome de rodillas, e arriba, unha perna e man a outra. Deixámosla aquí por hoxe,
E vémonos o lunes, sin falta, si non hai novedad, de 5 a 6 pilates e de 11 a 12 da mañán durante toda a semana que ven, en ese mismo horario, aeróbico, con Alberto, recordarse, vale? Pois nada máis, que pasedes unha boa fin de semana, que vos gustara a clase, que vos fora útil, e, sin máis, despídome hasta o lunes, vale?